Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe vos quero falar de alguén que dende que o coñecín non fago máis que sorprenderme da súa forma de afrontar a súa vida na actualidade, xa que con evidente esforzo foi quen de saír a flote dun pozo negro donde o universo o tiña abocado. E hoxe pode dicirse dil que é un gran home, quizás grazas ao deporte, quizás grazas á súa inmersión no mundo literario. O que si é certo que, afortunadamente para il, para os que o coñecemos e o queremos, e sobre de todo para a súa loitadura mai, Alberto Fernández Diz el Chino é un persoeiro co que me honro compartir espazo no noso grupo cultural, nos a xente do redor. Alberto pódese decir que hoxe é un escritor con varios libros publicados e varias colaboracións na nosa revista. No número 20 da mesma, Alberto regálanos un sentido poema que eu tentarei poñer voz, titulado Nadal en familia. Nadal en familia. Palabras que agarimen e nas pausas e intres panxoliñas rodeadas de árbores de Nadal, adornadas con mazapáns e turrón. Liberdade con permisos, familias abrazándose, euforia, ilusión e espera, rompendo en emocións o que os días e o tempo te separan. Na xanela, vendo caer cóxegas de neve, a néboa abraza decembro, pasteleo e polvorón, doce recuncho. Papá Noel e Reis Magos, antes e despois, nenos ilusionados, desexos encontrados. Grazas, Alberto.